O espazo Xove de Noia é un dos máis dinámicos de toda Galicia, cun amplo número de mozos que fan uso das instalacións, especialmente durante a fin de semana. A directora xeral de Xuventude quixo achegarse ata o centro para coñecer as melloras realizadas nos últimos meses nas instalacións, así como o novo material adquirido para ampliar os seus usos, mesmo como local de ensaio. E aquí a verdade é que teñen moitísimas actividades, tanto xogos de mesa como plataformas digitais, como ordenadores, como futbolín ou como mesas de ping-pong. Unha mesa que ademais tamén neste pasado decembro compramos diferentes materiais para complementar non este espazo, como instrumentos musicais, unha batería, un teclado, tamén esta mesa de ping-pong, e tamén é un pouco o motivo polo que estamos hoxe aquí, para ver, pois para coñecer, non, para ver como se atopa o espazo Xove, porque tamén no pasado mes de decembro tivemos, fíxose unha limpeza ao teito do espazo e tamén se aproveitou para pintar diferentes estancias deste espazo Xove. Lara Meneses lembrou ademais que calquera dos centros que integran a rede Espazo Xove é de uso libre para a mocidade galega, tanto para pasar tempo de lecer como para coñecer os programas que desenvolve a Consellería en materia de xuventude ou realizar xestións como a activación do Carné Xove. Estes espazos que son da Xunta de Galicia son espazos para a mocidade galega, independentemente que teñan ou non teñan un espazo Xove, pero para todos aqueles mozos e mozas que non dispoñan do Carné Xove, que sepan que estes puntos, dos 12 que temos por toda Galicia, son lugares onde sí facemos o Carné Xove. Por lo tanto, se necesitan facelo ou activalo, poden achegarse ata os espazos Xoves, porque aquí, como en Noia, vamos a poder axudarlles.